Saúdos, benvidas e benvidos á sétima edición da Bandeira Concello de Oleiros. Nesta proba ia abrirse o 2 de xullo a terceira fin de semana de actividade no trofeo Xunta de Galicia, Liga Galega de Trañeiras. Pero os problemas causados polo forte vento provocaron que a cita organizada polo Club de Regatas Perillo finalmente non repartira puntos para a Liga Feminina. As 9 embarcacións que esta campaña participan na competición das mulleres chegaron a tomar a saída 4. Fixeron ao formato de contrarreloxo y separadas por 2 minutos. Con Castropol comezaba a regata. A continuación, as anfitrioas de Salgado Perillo comprobaban as adversas condicións para remar. A seguinte en entrar en acción era Puebla. E por último, Ribeira. Nos longos de ida, o vento sopraba en contra e nos de volta, as trañeiras chegaban lanzadas a unha virada de gran dificultade. Castropol foi a que menos problemas tivo e marcaba un tempo que non conseguían rebaixar nin Salgado Perillo nin tampouco Ribeira, que no segundo parcial adiantara a Puebla. A situación no mar non faría máis que complicarse na segunda metade da regata. Castropol alcanzaría a meta con moitas opcións de rematar primeira. Salgado Perillo concluía máis de 2 minutos da embarcación asturiana. Ribeira melloraba as locais, pero non a Castropol, e Puebla baixaba o pano como cuarta clasificada dunha bandeira que se foi para Asturias. Primeiro éxito para Castropol, un equipo formado esta temporada. Tuvimos ese encontronazo aí con Perillo, no que, bueno, hubo aí un choque que tivemos que parar, bueno, na boia tamén, Puebla. Bueno, a verdade é que sí, que hoxe podemos decir que, bueno, a experiencia foi un pouco agridulce. O sea, hoxe está moi mal, os longos en contra moi duros e logo a favor costaba levar o barco recto. E despois tivemos o percance da bolla de terra e xa complicouse todo. Pero bueno, polo menos nós sí que podemos remar. Clasificación da bandeira Concello de Oleiros co triunfo de Castropol e segundo posto de Ribeira. 5 das 9 embarcacións non puderon competir, polo que a xornada non puntuou para a Liga Feminina.